Pagas cuota no Álvaro Pino? Están estafando e dobremente. O Goberno municipal quere renovar a concesión do complexo deportivo Álvaro Pino ata 2032. Pero, máis que de prórroga, debería terse falado de rescisión do contrato. Dende que se concedeu en 2011, Insdega prometeu moitas melloras, como unha piscina exterior, que nunca vimos. Ademais de servizos como asesoramento médico, un nutricionista, un fisioterapeuta, etc. Onde están estas melloras? Ten tela a cousa. Pero o mellor chega agora. O importe que paga a empresa polo uso e explotación das instalacións públicas é de 3.600 euros anuais. E se aínda non che parece suficiente despropósito, dende o Concello pagamos o 25% da electricidade, obras maiores, IBI, lixo, auga e unhas compensacións económicas durante 8 anos, que xa levan un total de 9.629,70 euros anuais. Para rematar, tanto o anterior contrato como a nova concesión otórgalle menos horas das que precisan e empregan na práctica o Clube de Natación de Ponteareas. Pasa de 48 horas a 53 horas semanais e sen acceso legal ás instalacións do ximnasio. Insuficientes para un dos clubes máis importantes a nivel galego. Todo apunta a que este contrato foi feito a medida para beneficiar a unha empresa específica. E o Goberno municipal quere continuar con este espolio. Unha boa mostra é que o contrato vixente ainda remata na seguinte legislatura. Non hai urxencia ningunha para esta renovación, evidenciando que o que queren é amarrar unhas boas condicións para a empresa. Se queres saber cal é a solución que propón PEC, estate atento ao noso perfil.